Pois eu tiña apoio, salía da aula e iba a unha aula diferente, pero eu tiña a miña lupa, tiña outra lupa ali para eu traballar. Sí que facía exámenes, o único que me daban un poquinho máis de tempo para facelos porque me levaba máis tempo a escribir. Sí, eu iba a apoio, vía dúas mestras que me apoyaban para estudiar, para tal. A min salir da aula parecíame ben, porque no instituto xa tiña amigos, pero non tiña tantos como na primaria. Daquela eu prefería salir. Pois eu prefería marchar da clase e tuvera eu sola cos de apoio, porque sentíame ben, eu sola, na clase.